Xa fixestes a vosa árbore xenealóxica? Pois imos comezar. Feliz Día da Familia, que tal estades? Hoxe imos comezar con un exercicio de memoria para os nenos e nenas que hoxe andan aí polos 6 anos. Lembradesvos deste día? Pois sí, xogando celebramos o Día da Familia hai 2 anos. Pero xogando a uns xogos un tanto especiais, sabedes por qué? Porque os xogos que fixemos eran xogos os que xogaban as vosas nais, os vosos pais, sobre todo, os vosos avós e aboas cando eran pequenos. Así que sí, que os avós e aboas tamén foron nenos e tamén lles encantaba xogar, aunque daquela non había videoxogos, nin ordenadores, nin tablets, nin quizáis tanto tempo de lecer. Pero había sacos de patacas, chapas, aros, latas, bolas, ou canicas, chaves, madeiras, cordas, botellas, botóns, panos, paus, cáscaras de noces, de todo. Porque, sobre todo, había moita imaginación. E con todo iso, divertíense. Vaya que se divertían. Ben, amiguiños e amiguiñas, aí está a vosa tarefa. Tedes que investigar e descubrir a que xogaban os vosos antepasados. Os vosos pais, os vosos avós, as vosas aboas, os vosos bisavós. Escollede un xogo e facedio. Pero facedio en familia, Aseguro-vos que non vos ides arrepentir. E como din que o xogo fixo e fai comunidade, compartidio con nós para facer unha gran compilación de xogos tradicionais e populares das familias de Meis. Porque o xogo é memoria, e a memoria está chea de xogos, porque non hai mellor lembranza que os vos momentos en familia. Aburiño. Chispam pum para baraba. Fora.